A Garda Civil de Noia procedeu á detención de 5 veciños da localidade, todos eles da mesma familia, como presuntos autores dun delito contra a saúde pública. A operación denominada Lobezno iniciouse xa hai varios meses, a raíz das informacións obtidas polos axentes sobre a posible existencia dun punto de venda de droga. As investigacións realizadas posteriormente permitiron identificar a 2 vehículos e 4 inmobles que podían estar relacionados co caso. Serían os puntos empregados polos agora prendidos para a venda, distribución e almacenaxe da droga. Tras a correspondente autorización xudicial e os rexistros realizados, os axentes incautaron máis de 387 gramos de haxís, máis de 9 kilos de brotes de marihuana, 40 gramos de cocaína, 15 de metanfetaminas, así como tamén diversas sustancias e material empregado na venda e na manipulación da droga, e tamén diversos efectos utilizados nas plantacións de marihuana, como é o caso de lámpadas e calefactores. Os 5 detidos xa pasaron a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Noia, que é quen instrúe o caso.